As Bonitas de Sande estarán presentes no Festival de Surba en Bulgaria, que terá lugar en 2 fins de semana, o do 17 e o do 24 de xaneiro. É o único entroido convidado en representación de España e o primeiro da provincia de Ourense en participar en este evento. O Festival de Surba celébrase anualmente a finais de xaneiro na cidade de Pernik, a poucos kilómetros da capital búlgara Sofía, e foi declarado no ano 2015 Patrimonio Cultural Inmaterial da UNESCO. Este certame está considerado o festival adicado ao entroido e ás súas tradicións máis importante de Europa. Trátase dun convite que chegou á Asociación do Entroido As Bonitas de Sande, unha entidade para a que supón unha gran satisfacción non só ser convidada, senón tamén asistir a ese festival e poder ser capaces de facer fronte a unha viaxe desde a súa humildade. O Entroido de Sande non deixa de ser un entroido que se celebra nunha parroquia concreta dun concello Cartelle, no que non se celebra en ningún outro lugar. Ata Bulgaria viaxará un grupo de 17 persoas levando, ademais do traxe das bonitas, o oso, a vaca, o chamán e a música tradicional.